Imaxina que poideses falar co teu eu do 2035. Que che contaría sobre o futuro da enerxía? Adiántocho nesta nova entrega de RDG News. Un novo informe da Axencia Internacional de Enerxía prevé que as enerxías renovables medrarán máis rápido que calquera outra fonte en todos os escenarios posibles e que este crecemento estará liderado pola solar, co ritmo que medrará a eólica, a hidráulica, pero sobre todo a solar. Está claro que necesitamos solucións para almacenar toda esa enerxía. Por iso se calcula que, para 2035, chegaremos a instalar preto de 150 gigavatios de almacenamento ao ano. Isto supón unha revolución. Sistemas que permitirán equilibrar redes, estabilizar a oferta e facer que a enerxía estea disponible xusto cando se necesita, non só cando se produce. O informe é claro, o futuro será renovable, pero só será viable con almacenamento e o mellor momento para prepararnos é agora. A transición enerxética xa non é unha previsión, é unha realidade. RDG traballa para que Galicia avance con forza nese camiño. Podes saber máis sobre isto consultando o noso blog, entrando en www.rdg.gal.